Cambados vístese de gala para darlle a benvida ao título de Cidade Española do Viño 2024. Este sábado ás 8 vai ter lugar no Auditorio da Xuventude o acto inaugural. Nel daránse a coñecer os contidos que se celebrarán ao longo deste ano partindo desta distinción. Facer, o acto inaugural, ese pistoletazo de salida deste novo evento importantísimo para Cambados, para a denominación de orixen Rías Baixas, para todo o sector enoturístico e, dende logo, tamén un novo evento importantísimo para a Comunidade Autónoma de Galicia. A gala, aberta ao público en xeral, asistirán profesionais e representantes das distintas actividades productivas do municipio con ampla presenza do sector do viño tanto a nivel local como español. O evento tamén asistirá a presidenta de ACEVIN, a asociación que impulsa este distintivo. Vai a vir a presidenta da ACEVIN, que é a Asociación de Cidades Españolas do Viño. Vamos a ter representantes de moitísimas rutas do viño de España, da xunta directiva tamén da ACEVIN, que están na xunta directiva, forman parte de diferentes cidades de toda a xeografía española e, polo tanto, vai ser un evento ben importante con moitísima xente que vai asistir aquí a Cambados esta fin de semana. Dentro da programación deseñada, o concelleiro de Enoturismo salienta a celebración da Festa do Albariño de Vitoria, implicando con ela a colectividade galega que vive en Euskadi. Esa Festa do Albariño de Vitoria, o 22 de xuño, que a vamos a celebrar no Centro Galego e que vai estar aquí a directiva en esta gala. Eu creo que é unha actividade especial, non? Especial porque somos unha comunidade de migrantes e eu creo que un momento tan importante era imprescindible acordarnos de todos esos compatriotas, esos galegos que no seu momento que están fora. A Val entende que do mesmo xeito que no 2017 co título de Cidade Europea do Viño, este novo recoñecemento supón un gran impulso e proxección para o sector vitivinícola. Cree que é o resultado de moitos anos de traballo. Que é fruto do traballo de décadas, de moitísimos anos, de moitas corporacións municipais, de todo o sector enoturístico, dos viticultores, dos adegueiros, dos enólogos, que están a facer un traballo excepcional e que temos a enorme fortuna de ter un recoñecemento de ámbito nacional que vai ser importante para a promoción de Cambados, a promoción enoturística, e temos que saber xestionar ben este ano, porque eu creo que vai ser un moi bo ano para Cambados. E destaca tamén a implicación e esforzo de todos os profesionais do sector para ter chegado ata aquí.